A partir de 1985 iniciei un traballo de catalogación, realmente de prospección arqueolóxica, estritamente de magnetismo, de mámoas, no territorio natural que está comprendido no triángulo de Betanzos e os ríos Mendo e Mandeo, buscando un lugar para ter unha visión do Monte do Gato e, saltando de pena en pena, vin de refugallo unhas figuras que me chamaron moitísimo a atención porque eran clarísimas, non eran os típicos petroglifos de sulcos moi desgastados, apenas perceptíveis, non, era unha figura clarísima, femenina, co sexo moi remarcado. Claro, a sorpresa foi mayúscula, fun consciente inmediatamente da importancia que tiña, pola rareza evidente que tiña esta iconografía. Ademais da iconografía é o contexto no que está. Aquí estamos ante unha pedra central neste rochedo que está regularizada de forma cuadrangular, vese de forma perfecta, onde a moura está nun lateral que permite unha observación frontal, está ademais nun eixo este-oeste perfeito prácticamente sin ningún tipo de derivación magnética, e está acompañada na parte de arriba por un lacus. Unha pía cuadrangular que desde logo non está feita, non ten unha orixe natural, está feita, é un produto antrópico, está feito a propósito por alguén. Quizá o máis chamativo da pena furada sexan estas esculturas, pero hai máis cousas. Esta é a rocha máis clara, máis evidente, onde hai unhas escadas labradas, que incluso ten varios níveis que están adaptados á topografía particular que ten a propia pedra, a propia rocha. Como podemos ver, aquí hai unha escotadura triangular, perfectamente ben definida, e aí temos unha especie de descansillo que neste momento é difícil observar porque é moi tenue, pero hai tamén un pequeno rebaixe sobre a rocha para poder encaixar ben esa estrutura de madeira. Esta rocha non está isolada, está acompañada por moitas outras que dan unha traza continuada, é dicir, que todo este curuto é natural, pero está traballado para darlle unha regularización, en dous sentidos. Verticalidade, se está buscando a verticalidade, e en segundo lugar, darlle unha morfoloxía en planta tamén evidente. Este conxunto arqueolóxico é algo distinto, interesantísimo, parece ser evidente, non? A ninguén se lle escapa, que aquí temos algo fora do normal, que a ubicación tamén é distinta, que está escollida a propósito, e, por tanto, as gravuras e a ubicación van intrínsecamente unidos, non? E que significa algo tamén. Pero o que? Isto realmente que é? Que pode decir o arqueólogo, ademais de decir, aquí está a moura que ten unhas características técnicas? Que era isto, non? Realmente. Foi o que dicía o arqueólogo hai anos que podría ser un santuario prehistórico ou protohistórico, ou realmente pode ser, como din outros autores, unhas esculturas medievais do século XI que siguen unha tradición moi extendida en Europa, sobre todo na zona irlandesa e inglesa. Desde logo é todo un reto de investigación, e desde logo é un misterio, é realmente un misterio enorme, porque existe ademais unha serie de escotaduras nas pedras que van alén do tema das escadas para subir por unhas pedras. Aquí o que vemos é que existiu unha estrutura de madeira. Agora, esta estrutura de madeira, que foi? Unha reutilización posterior para facer un casteliño vendo as condicións naturais que tiña, ou, se isto era un santuario, formaba parte de esa estrutura de acompañamento deste santuario. É outro misterio moi interesante. O que está claro é que desde hai moi pouco tempo o tema dos santuarios
pasa a ser algo relevante na investigación do noso país. E aquí temos precisamente un deses casos. Bueno, pois invítovos a que gostedes da arqueoloxía, gostedes colaborar na solución deste misterio, a que participedes con nós a partir de setembro nos traballos de limpeza fina e de levantamento topográfico para saber exactamente onde están todas as pezas deste rompecabezas e que podamos establecer novas hipóteses de interpretación deste lugar absolutamente máxico.